realmente serios. Vostedes presentan estos xogos florais en forma de viveiros de empresa, mentre Galicia perde 8.300 empresas desde que goberna o señor Núñez. 55.000 empregos no sector industrial, no que é considerado xa o maior proceso de desmantelamento do tecido industrial e empresarial acontecido en Galicia. A tasa de mortalidade empresarial ten aumentado un 57% dentro do ano 2007. A esperanza media de vida dunha pequena empresa é de 5 anos. 2.100 mozos e mozas de Galicia marcharon cada mes no ano 2012. E ustedes veñen aquí e nos presentan plan para mellorar o emprendemento. Pero de que estamos a falar? Vostedes presentan a Alternativa Galega, pretenden que a Alternativa Galega de Esquerda se sume a esta cerimonia do absurdo, potenciando viveiros de empresas nos centros de enxira de Galicia. Mire, non conten con nos, non imos a facer. Sabe vostede cantas empresas e negocios se teñen constituído nos nove centros de ensino onde hai viveiros de empresas constituídos polo Partido Popular? 22 pequenas empresas, non está mal, 22, pero 22 empresas frente a 8.700 que teñen desaparecido nestos 5 anos, nos parece que o que se trate de mera propaganda. Eso é do que estamos a falar. A revolución silenciosa do Partido Popular, xa remato, inclúe a creación de centros integrados que no que se fan auditorías externas privadas e se ense e abafa os centros de tarefas burocráticas. Inclúe a formación profesional dual con Coremain, despois que fai contratos de aprendizaxe despois de traballar, de despedir a traballadores con antigüedade. Esa é a súa revolución silenciosa. E remato, xa, señora presidenta, a súa revolución silenciosa se basa non na figura do emprendedor, que non é outra cosa que un eufemismo para falar do autoemprego. O autoemprego, que consiste basicamente en resumir a política de emprego da Xunta no seguinte: parados, buscaremos salida. Moitas gracias.